Nervioso un pouquiño ao principio, sempre me pasa igual hasta que consigo arrancar. Despois espero estar máis tranquilo que me deixe de temblar a voz. Mirade, para comenzar, gustaríame primeiro de nada coñecervos un pouquiño. Entonces vou vos a pedir que collades un papel e un boli e vamos a empezar por facer unha pregunta. Que che apaixona? Pero que anotedes nese papel simplemente un ou dous hobbies, algo que vos gusta moito. No meu caso, por exemplo, podría ser o fútbol e a diversidade. Vale? A ver se podedes facer, por favor. Xa empezamos pensando e salir. Mira que vino a xornada sin boli e papel, a ver. Vale, témolo? Sí? Pois ahora vou vos a pedir unha pequeniña reflexión. Vale? Vos creedes que esa paixón vos conectou con outras persoas? É dicir, eu decía antes que a diversidade, que é unha das miñas paixóns, non? Pois, gracias a eso, fai cousa de máis ou menos 3-4 anos, recibín unha chamada telefónica, un rapaz chamado Valentín, díxome, oye, a ti interesache isto, verdade? Dixen, bueno, pois algo sí, tal. Entonces, a partir de aí, empecé a generar uns contactos que a día de hoxe se manteñen. De feito, pois agora levamos a cabo xuntos moitísimas iniciativas. É dicir, gracias a unha das miñas paixóns, que é a diversidade, conseguín conectar con moitísima da xente que hoxe está aquí. Entonces, reflexionadevos un pouquiño si algunha desas paixóns que tedes anotadas vos conectou con outras persoas. Podedes levantar a man aquelas persoas que considerades que sí que vos acercou aos demais ou que vos generou contactos. Vale? Bien, vamos a ver entonces tamén desde a perspectiva contraria. É dicir, quen cree que esos contactos, que esas paixóns non o conectaron cos demais? Non quere decir que o aislaran, senón que esas paixóns non fixeron que se conectara coas demais persoas. Podedes levantar a man, porfa? Non hai naide? Non? Vale. Isto nos leva a unha cousa fundamental. Realmente existen intereses que son compartidos por moita xente e hai intereses que son menos compartidos. Vale? Por exemplo, o deporte, a música, o baile, o cine. Mirade, eu agora, gustame moito viaxar e cando vou de viaxe sempre, por exemplo, o ano pasado que estive en Sri Lanka, vas pola calle e de repente hai unha persona que che di español, sí, Barça ou Madrid? Madrid. E de repente empezas a falar con unha persona que te acabas de cruzar pola calle e podes terminar falando con ela 1 hora, 2 horas ou incluso salendo de fiesta con esa persona gracias a ese interés compartido. Máis difícil sería chegar a un aeroporto, estar sentado no aeroporto e que alguén che dixera dá la casualidad que el vuelo con destino a Colombia, que sale a las 8:10 de la mañana, sempre leva un retraso de entre 2 e 3 minutos. Continuar a conversación, nese caso, pode ser un pouquiño máis complexo, verdade? Para continuar, vou pedir un voluntario. Alguén que anotara entre as súas paixóns viaxar. Alguén o anotou? Sí? Pois, podes vir, Susana, podes vir aquí? Vale, voulle facer unha proposta, vou a dar a espalda un momentiño, voulle facer unha proposta para que interactuedes agora con Susana, vale?
Vale, mirade, pois Susana, que lle encanta viaxar, igual que a min, acaba de ir nunha viaxe por Europa, unha viaxe en tren, e foi, fixo Interrail por toda Europa, non? E hoxe está aquí para que contarvos a experiencia. Que pasa que en vez de contárvola directamente, quere que vos fagades preguntas sobre como foi a experiencia. Así que adiante, preguntadelle a ver que tal. Alguén que levanta a man? Sí, Vanessa. En cantos países paraste? Pois, a verdade é que os vagóns do tren eran moi cómodos. Conoceches xente de outros países que sigas en contacto estes días? Pois o tren iba con bastante velocidade. Alguén máis que queira preguntar, por favor? Cal foi o país no que mellor comeches? Pois, a verdade que o tren tiña camareiros, pero a comida non era moi boa. Cantas paradas fixeches? Pois, falei co condutor se podía parar en algunha, pero dixome que non. Sí? De que cor era o tren no que viaxaste? Pois era vermello e negro. Bien, vamos a parar aquí un momentiño. Moitas gracias, Susana. Gracias. Podedes darle un aplauso. Vale, fijadevos que aquí aparece unha dificultade na comunicación. Por que? Que credes que aconteceu? Que credes que aconteceu? Non se lle preguntou polos seus intereses. Claro, aí, de feito, fijadevos que ao final si hubo unha pequena modificación na forma de comunicación e si puxemos o acento sobre o interés. Vale? Pero ao principio non estamos poñendo o punto de conexión, o punto de unión entre as dúas persoas non está no mismo. Entonces, as dificultades de comunicación poden aparecer por aí. Vale? Se eu non falo a mesma sobre o mismo que a outra persona lle interesa, e máis, como esta charla non vaya sobre algo que vos interesa, que vos este chamando a atención, é moi probable que a medida que vai avanzando a charla vayades desconectando. ¿Sí? Claro, que preguntas considerades que lle podíamos ter feito para acercarnos ao seu interés? Cal era o seu interés? Os trenes, aí identificámoslo ben, verdade? Que preguntas credes que lle podíamos ter feito para acercarnos máis ao seu interés? Aí fixemos unha moi boa pregunta sobre o color dos trenes, xa nos estamos acercando. Que outras preguntas poderíamos ter feito? Tipos de combustible. Tipos de combustible. Que tipo de raíles polos que iba, novos, vellos, estaban electrificados, non estaban electrificados. Moi ben. Mirade a cantidade de temas que acaban salindo de un interés. E que realmente os trenes, se nos paramos a pensalo, está conectados con moitísimas cousas, porque eu lle podo preguntar os distintos puntos da xeografía que foi en cada tren, e estou vinculando a xeografía co estudio dos trenes. Ou podo preguntar, bueno, se nunha conversación con unha persona eu podería falar, perdón, con calquer persona podería falar de xeografía, de monumentos que foi a ver en cada sitio, de incluso cervezas que se tomou en cada sitio, fijados que por toda Europa, non? E todo isto, o estudio da geografía, o estudio dos ríos que cruzou, incluso o estudio das distintas linguas, podemos vinculalas a través da pregunta a través de trenes. Porque o interés, non debemos perder isto de vista, é un punto de conexión fundamental entre as distintas persoas. Vale. Mirade, quero que vos fijedes... Podense apagar estas luces? Buena pregunta, ya la respondo. Gracias. No, todas... Si deixas as de atrás, así, perfecto. Esa. Aí. Bien, se vos fijades nesta imaxe, obviamente é unha imaxe feita por IA, xa sabedes os sesgos da inteligencia artificial, que todo parece fantástico e moi sencillo, non? Pero o que pretende demostrar esta imaxe é como
un punto de conexión, como poden, ou un interés, como poden resultar, como poden ser os dinosaurios, nos sirven para producir un compartir coñecemento, un compartir ideas, un compartir emocións que nos poden facer máis partícipes nun aula, non? Fijadevos que dentro da aula atopamos, pois como decía, o mismo que antes relacionado cos trenes. Que coñecementos atopades dentro da aula que poden estar relacionados cos dinosaurios? Se nos fijamos ben, parece un mapa ali atrás. Podemos analizar onde vivían os distintos dinosaurios, en que océanos había distintos tipos de dinosaurios, ou en que continentes habían distintos tipos de dinosaurios. E máis, nun paso máis complexo, podemos analizar a composición química do meteorito que impactou contra a Terra facendo desaparecer os dinosaurios. É dicir, os intereses son moi importantes porque non só nos sirven como centro de actividade para generar interés, sino como punto de conexión con moitísimos outros intereses. Vale? Vou a seguir contándovos un par de anécdotas que me aconteceron a min este ano. A principio de curso, bueno, a principio de curso non, cara a febreiro ou así, chegou a clase, eu sou un profe de cuarto de primaria, e chegou a clase un rapaz que se chamaba Sebas, e bueno, claro, eu os primeiros días tendo a observar un pouquiño aos nenos, como se comportan, como entablan relacións, obviamente a súa destreza relacionada cas materias escolares, etc. E o primeiro día puiden observar que presentaba, bueno, certas dificultades na escritura, e máis non participaba dunha forma activa na escritura, nos exercicios escritos. Ademais, o cálculo parecía que lle costaba bastante, non coñecía as tábalas de multiplicar. Pero fixeime tamén nunha cousa, e é que xusto cando se produciu unha pausa entre distintas materias, o rapaz acercouse aos seus 17 compañeiros e preguntoulles a cada un deles si lles gustaba Roblox. E eu, que son un gran observador, pensei e dixen, a ver se le va a gustar Roblox a mí. E entonces, un día fui a casa e preparei unha avaliación inicial sobre matemáticas, lengua, e puxen ya para facer o día seguinte. Sorprendentemente descubrín que tiña dificultades na escrita, pero participaba sin ninguna dificultade na escritura, fixo sin ninguna dificultade o cálculo matemático, e incluso resolveu un problema no que había que facer unha multiplicación de 13 por 7. E o día anterior a miña percepción era que non sabía as tablas de multiplicar. Podedes intuir cal foi a diferencia entre o primeiro día e o segundo? Que basaches no Roblox. A avaliación inicial na maioría dos exercicios estaban presentados conforme iba avanzando polo xogo do Roblox, e se atopaba non sei cantas monedas, había que restar, na fase de escritura tiña que diseñar unha fase, entonces aí é onde apareceron, de verdade, as habilidades coas que o neno contaba. Vale. Vamos a contar tamén unha segunda anécdota que me ocurriu en segundo de primaria. Breo é un rapaz que aínda a día de hoxe sigo traballando con él, e escribía sempre en mayúsculas. É dicir, el coñecía as minúsculas, pero non había maneira de que escribir en minúsculas. En todos os exercicios de producción escrita, escribía en minúsculas. E entonces, tanto a nai como os profes, estábamos cansados de intentar insistirlle en que pasara a minúscula, que había que escribir en minúsculas. E un día, falando con él, dixenlle, mira, Breo, vamos a chegar a un trato. Durante as horas de ler, ou nos exercicios que fagamos de escritura, eu vouche preparar unhas fichas, as fichas xa vos digo, moi sencillas, unhas pautas e un pequeno recadro na parte superior. Ti vas a poder coller todos os libros que temos sobre animais e vas a elaborar o teu propio libro, con información sobre os animais. Despois, ese libro, vamos a encadernar, vamos a poñer unhas portadas e vamos a poñer na biblioteca. Pero,
Vámoslo facer solo con unha condición. Cal era a condición? Que escribir en minúsculas. Ainda a día de hoxe, o libro está na biblioteca. E agora, sigo traballando con él en cuarto de primaria, o seu interese foi evolucionando e se centrou no estudio da historia. Agora ele está moi interesado na historia. E entonces este ano... Non le hables, que quero ler este ano fixemos unha proposta de actividade que consistía en elaborar unha carta e un correo electrónico, non? O normal en cuarto de primaria. A diferencia foi que en vez de limitar o que cada un debía escribir ou a quen cada un debía escribir, abrimos a posibilidade de que cada neno escribira ao que se lle ocurría. Obviamente, mediando para ver, incluso, había nenos que lles costaba máis tomar unha decisión, entonces fomos mediando tal. Bueno, apareceron cartas a Tutankamón, apareceron cartas a Teresa Portela, e apareceron cartas... Apareceu unha carta ao señor Donald Trump e un correo electrónico ao señor Hitler. E vou volas a ler. Bos días, Donald Trump. Quería dicirche que deixes de facerlle caso a Israel, home. Meu Deus, deixe de bombardear todos os países, por Deus. Que queres, largarte da OTAN ou empezar a Terceira Guerra Mundial? Perdón, si empeza a Terceira Guerra Mundial, xa sabemos a quen botar a culpa. Atentamente, Breo, tapei o nome e xo dixo. Bueno, obviamente aquí aparecen todavía certas dificultades na escrita, dificultades, certos erros na escrita, non? Que pouquinho a pouco vamos a ir corrixindo. Pois, Israel ten doble R, etcétera, tal. Pero vedes que a escritura ten mayúsculas, ten minúsculas, entonces, ao final, todo o traballo que se fixo naquele primeiro momento, en segundo de primaria, foi evolucionando e aparece unha escritura con evolución, ¿sí? Non digo que se chegamos a insistir e enfadarnos todos os días con Breo, o cambio non subera dado da mesma maneira. Pode darse da mesma forma. Todos os cambios poden darse, pero ganamos máis apoiándonos e generamos maior conexión, obviamente, ou a aprendizaxe moitísimo máis respetuosa se nós utilizamos estrategias como esta de apoiarnos no interese que a través de outras estrategias máis positivas, non? A segunda carta xa esta é pola gracia. O correo electrónico foi a hitler@vivaalemania.com 1879 e el asunto era hacer que Hitler deje de invadir países y de quemar judíos. Buenos días, Hitler. Quería comentarle algo. ¿Podría, por favor, dejar de quemar judíos, porfa? Y también dejar de atacar países. Como sigas así, vas a causar la Segunda Guerra Mundial. Y que porque te rechazaran en Bellas Artes, vas a causar otra guerra mundial. Pues mejor que vayas a Arte Grove y deja de mandar gente a campos de concentración. Xa ten a solución. Mandámosla ali a Galería de Arte do Grove e xa soluciona. Bueno, este xa era máis pola simpatía que me generou. Isto obviamente enseñei a todos os profes, contentísimo. E mirade que Breo incluso a día de hoxe en certas actividades de escritura costalle participar, costalle empezar a... Pode facelas e as fai, obviamente, pero nestas dúas actividades entrou con grandísimo ímpetu e, bueno, xa vedes que a partir de aí traballamos a estructura da carta, a estructura do correo electrónico con todos os seus, con todo o que se asocia, vale? Entonces, o que vos acabo de enseñar agora son dúas experiencias na que o interés aparece como núcleo da actividade. É dicir, utilizamos o interés como generador da motivación, ¿vale? Pero tamén pode ser como punto de partida, que é o que comentábamos antes, que... perdón, como era o teu nome? Sí, Patricia. O Patricia conectou moi ben todos os distintos aprendizaxes que nos pode levar o estudio dos trenes. Da mesma maneira, o estudio dos dinosaurios ou calquer tipo de estudio, podemos intentar irlos conectando. A evolución do interés de Breo, que empeza nos animales e termina na historia, parte de que, pouquinho a pouco, a medida que íbamos avanzando, se propuxo moitísimas actividades relacionadas con, primeiro foi animales e geografía. De feito, hai un
un material Montessori que está moi guai para colocar os distintos animales na geografía, e da geografía empezou a evolucionar cara a historia. Vedes que os intereses van mudando, non sempre, pero en moitas ocasións van mudando, e nos debemos ir evolucionando con eles, obviamente. Vale. O terceiro caso é usar o interés como apoio ou acompañante. Aí aparece eu con Sebas, utilizaba moitas veces, sí que é certo que desde un punto de vista un poquinho conductista, pero bueno, en ocasións tamén funciona. E era, realizas esta tarea e ao final permítoche pintar ou dibuixar un avión. Outra das estrategias que suele ser moi útil con esta de apoio ao acompañante, imaginadevos que todos os días estamos acompañando a un neno para ir ao baño, ¿sí? Utilizar o seu interese para ese camiño pode ser fundamental, porque se eu vou colocando, pois, Diplodocus ou Tyrannosaurus Rex para ir ao baño, utilizo outro dos dinosaurios para ir ao recreo, utilizo outro para ir a clase de psicomotricidade, a medida que salga da clase vai-me ir acompañando e eu podo ir tocando os distintos elementos da parede para chegar ao meu destino. Claro, que facilita isto? Estou lle dando unha estructura visual, unha estructura ao espacio, estou lle dando un acompañamento nos seus intereses e entonces vamos a favorecer que apareza de mellor maneira a autonomía para que máis adiante poida ir aos servicios. Obviamente tamén como regulador emocional. Teño en clase un neno, anxiño, que cando se pon moi nervioso por distintas cousas, porque eu son moi... intento pensar en absolutamente todo para minimizar ao máximo os estados altos de nerviosismo, ¿no? Entonces intento estructurar todo ao máximo, intento preparar todo para o neno. Pero falando ca nai de Anxo, ela me decía, Marcos, relájate, tío, relájate un pouco, porque non vas a poder controlar, e é verdad, non podemos controlar todas as variables que hai no contorno. E vai haber momentos nos que os grados de nerviosismo suban, aparezcan explosións, bueno, e non pasa nada, temos que intentar gestionarlas da mellor forma posible. E unha delas é utilizar o interés como regulador emocional. Cando eu vexo que o niño empeza con as estereotipas que ten el, empeza a luchar contra monstruos invisibles e demais, o que facemos é, falo con el, como estás ben, e ofrezo a posibilidade de, preferes debuxar un poquinho, pintar un poquinho e despois volvemos a actividade, despois obviamente, volvemos a actividade, pero utilizámoslo como regulador. Moita xente neste caso di, xa, e se empieza a asociar que se pone nervioso puede obtener como premio xa, sí, bueno, pero que aí é onde estamos nós para intentar regular tamén nós o acceso que lle podemos dar. Si vemos, e a observación é o que nos dá, se nos vemos que o está utilizando como estrategia para escaquearse, non é o momento. E se ten que pasar por un momento de maior nerviosismo, porque, bueno, pois nós interpretamos que tal, bueno, pois é a maneira, bueno, non pasa nada. E, bueno, a última estrategia do uso de intereses sería ese momento de conexión cos demais. Pero aquí non vou a continuar e vou non deixar en stand-by para unha última anécdota que vos quero contar, pero conto valo ao final de todo. ¿Vale? Bien. Claro, a medida que vamos avanzando, bueno, parece que todo é fantástico, bonito, pero sempre aparecen unha serie de discordancias, non? E moita xente, chegado a este punto, pregunta, xa, e se o neno non mostra intereses? Sobre todo isto pasa nos cursos máis baixos ou na casa, que parece que non quere atender a nada. Pero, realmente eu aquí modificaría a pregunta e diría, e se non os vemos? E se realmente non estamos facendo unha observación tan minuciosa como, ou non estamos prestando atención realmente a todas as mínimas señales que poden aparecer. É dicir, que un neno fije atención un pouquiño máis, que fija a mirada un pouquiño máis sobre un obxecto, pode ser, pode darnos moitísima información. Que un neno ou nena se tranquilice utilizando un obxecto ou realizando unha actividade me está dando información. Entonces,
super importante, de feito, os intereses non é unha maxia, que nós fundamentemos a nosa intervención educativa nos intereses non é unha maxia que vai a producir cambios inesperados e fantásticos e tal, non. Estamos falando de cousas de traballo, unha evolución educativa lenta, que necesita os seus progresos, como son absolutamente todas as evolucións educativas, non? Pero é moi importante o interese, é tan importante que identificalo, o noso proceso de observación ten que ser demasiado minucioso para poder chegar a ese elemento. Porque, como decía antes, ese elemento nos pode facilitar moitísimo conectarnos cos demais e conectarnos cos aprendizaxes. Vale? Como decía, pois eso, un debuxo, un fijar unha mirada, un alinear unha serie de obxetos. Que obxetos son os que analizan? Toda esa información é moi importante registrala, anotala e configurala. Vale. Pero obviamente, existen tamén unha serie de dificultades e riscos asociados ao, como decía, non é unha estrategia mágica, non é algo que funcione e sexa tan sencillo de aplicar. É que hai veces que o interés ocupa absolutamente todo. Nos temos no cole un rapaz que está super interesado na letra A e na letra S. E fixemos moitísimas actividades para intentar que se movera ao redor deses, pero non, a única fijación é a letra A e a letra S. Entonces, aí o traballo ten que ser moito máis concreto, non podemos pretender que da letra A e a S pase a escribir. Entonces, igual temos que buscar logros moitísimo máis pequenos. Da mesma maneira, hai conversas que sempre volven ao mesmo. Nos queremos generar momentos de conexión co resto dos compañeiros, pero sí que é certo que hai moitas veces que volvemos unha e outra vez a mesma conversación e esa conexión non se produce dunha forma tan natural. Obviamente, se pode dar esa situación. Momentos nos que o propio interese parece que aílla máis que conecta. E despois vou a volver a esta tamén, coa anécdota que vos iba a decir. E intereses que as persoas adultas nos custa entender. Fun a dar unha charla a un cole e me comentaban de un neno que o seu interese era lanzar o lápiz ao aire e velo girar no aire. Claro, conectar ese interés co resto das aprendizaxes, primeiro entender cal é a motivación que un neno pode atopar en darlle voltas a un lápiz. Xa nos pode resultar complexo. Pero, bueno, vamos a decir que tampouco temos que entender, simplemente temos que respetalo e xa está, non? Ahora ben, como vinculamos eso coa aprendizaxe? Pois xa se nos complica un pouco, pero, bueno, si podemos traballar con, non sei, igual tapers de colores ou vasijas de cores ou algo así, e dicir, vale, pois lanzo aire e a ver en que color cae, vale, cae en el azul, cae, ou para traballar o conteo, vale, sí. Pero hai veces que non é tan doado. O caso do dinosaurio, o caso dos trenes, son moi visuales e realmente nos permiten conectar de maneira moi sencilla. Hai veces que vamos a ter que facer un esforzo moi grande en conectar as aprendizaxes. Vale. Permitidme un momento que vou a beber.